Ola, temos aquí en Galería Dodo Dada a un artista que admiramos moito, que por certo acaba de chegar agora, coa familia, e bueno, é un placer porque levo sendo fan de fai moito tempo del, e bueno, pois é un placer telo aquí, bueno, con nós, unha exposición así, a primeira exposición en Ourense así individual. Pois sí, individual, así grande que fago, sí. Claro, e fai moitos anos. E bueno, pois un arte moi estimulante, moi fresco, alegre, un pelín inquietante a veces, as figuras a veces sí, son alegres, pero non sei que, pasan moitas cosas. Pero bueno, o mellor que pode é que siga Sebas Sanxo, e que siga él. Veño, déxote. Bueno, claro, foi improvisadísimo, pero estuvo. A obra é, bueno, pois como dicía Xosé, pois unha obra que ten moitas vertentes, o sea, desde un punto de vista material xa, que xa se pode ver, que sería, bueno, a cor, o uso da liña, da forma, etc. Dos símbolos, verdad, a simboloxía así máis cercana e ao espectador e tal, e a figuración, non? Sí. A materia vese, percíbese, incluso, home, ten que ser en directo, verdade? Sí. Hai que vir á exposición, eso desde logo, e entonces, bueno, pois, sobre todo o intento do dominio meu que é da composición. Os cadros normalmente non se fan dun día para outro, evidentemente a arte leva o seu tempo. Entonces aquí o que sí que se representa un pouco en toda a exposición son máis de 5 anos, que eu dixen aí ao comezo do tema para o texto da exposición, que eran como 5 anos, un lustro e tal, sin embargo non é. Estes si son novos, este é un cadro, por exemplo, que ten material de madeira, é un tipo de traballo que había feito un poquinho máis abstracto, digamos, pero as figuras levan ese componente, sempre eu traballo desde a abstracción hacia a figuración ou ao revés, é dicir, en ambos sentidos, de acordo? Sí. Sempre intento imbricar as dúas. Moi ben. Os tipos de composición. Moi ben. Logo aquí nesta é máis recentiña, digamos que é un tipo de obra que eu estou facendo desde os últimos anos, desde que cambiei tamén o taller, o obradoiro, a un obradoiro compartido tamén cun compañeiro e artista, Mariano Casas, Sí. e estou incorporando tamén, bueno, pois o tema do un formato concreto, determinado, etc. De acordo? Esta é unha composición... Un pi. Sí, igual que quizáis a mellor a simboloxía, o que é a letra, a tipografía, etc. Sempre me interesou tamén como componente, non? Sí. E incluso tamén a mellor as formas así máis sinxelas. Eu veño e bebo moito do expresionismo abstracto, bebo moito tamén do informalismo español, efectivamente, e bueno, do dadaísmo, etc. Notase, o dada, clarísimo. ¿no? Pega nesta exposición moitísimo co dada. É certo que hai moitísimos elementos, por exemplo, que son repetidos, como os números, que teñen un pouco que ver tamén coa serie Fibonacci, tamén ten que ver un pouco coa natureza, etc. E tal, esas Bueno, a verdade é que consigues unha cantidad de expresividade. Hai modulación de color, a verdade é que sí que eu pouco a pouco vou facendo iso. Se nos achegamos por esta banda, aquí o que pasa que hai que ter cuidado, mellor, teríamos o que sería unha escolma, un pouquiño de obra da que foi quedando un pouco, cando eu retomei novo agora, pero a outro nivel, digamos, compositivo e tal, pois collendo a madeira como componente principal. Isto é todo madeira, sí? Sí, o que me interesaba era a madeira co papel, o xogo de madeira co papel, técnicas mixtas, etc., pero que eu había feito no 2016 en Vila García de Arousa, que era como un muestrario de cor, que eu había utilizado en outros cuadros. Correcto. Lanzaríamos un pouco coa obra anterior, estaría un pouco o máis lonxano, no tempo, de acordo? Sí. E entonces damos un salto en que o que hai o intento é de imbricar as dous elementos así un pouco... Volve ser madeira, verdade? Sí, é madeira, tamén hai cartón, tamén hai pintura, etc. Hai a composición un poquinho moito máis abstracta. Sin embargo, aquí xa nos pasamos ao cadro da fascinante historia do cadro sin fin, que foi unha exposición que fixera en Vila García ou en Santiago individual, pois para aproximadamente impresionante, como 3, sí, mide 160 por 130, é un papel
bastante traballado, un Clairefontaine que aguanta bastante peso, é dicir, é un papel que permite técnicas mixtas bastante potentes. E logo teníamos así acompañando a mellor obra esta pequeniña que ten que ver un pouco co novo, é dicir, fixémola un pouco como un diálogo, isto podría ser incluso un autorretrato. Pois aí ches moi guapo. Logo aquí teníamos outro do cadro sen fin, que sería pues, que bonito! Do ano 20, 21, por aí, e entón este cuadro é un cadro grande de 180 por 180, donde a solución final do rostro, a solución final do que é esa cabeza, etc., foi xusto cara ao final da decisión que eu tomei, quero dicir, foi cara ao final da obra. Realmente foi unha decisión bastante, digamos, emotiva, moi forte. Cantas cousas tes dentro da túa cabeciña, Bueno, claro, a ver, podemos velo desde ese xeito, non? Tamén, desde logo. Pero ten que ver con ese xogo de búsqueda constante, de rasgar, de romper, de facer de collage, volver outra vez a engadir, etc. Que é unha investigación constante da materia, da propia pintura. Maravilloso, Sebas. E logo teníamos aquí a última obra, é unha última obra que eu máis deixei aí adrede para que se vira que está sin enmarcar, as últimas obras que acabo de facer, está, bueno, pues dentro do xogo que eu estaba facendo hasta agora, e isto é o que temos para ensinar ao público. Pois moitísimas gracias, Sebas. Agradezo a ti tamén a entrevista e o repaso tamén por aquí pola miña obra, e, bueno, pues decirle tamén tantas gracias a eles, porque estou super contento de estar aquí. Pois pega moito co do Dada. Moi ben. Moitísimas gracias, Sebas. Gracias a vos, venga. Chao.